Ola, alumnado de cuarto da ESO. Ben, simplemente nesta tarefa vedes que vos poño aquí unha ligazón onde debedes de cubrir os datos. Si premedes nesa ligazón, vaivos a entrar en avalar box e aí tedes que poñer o voso nome. Simplemente é un nome que vos identifique. Por exemplo, vou poñer Aldán, de acordo? Ao darlle aí para diante, xa entra unha lista onde están todos os vosos nomes, as estacións meteorolóxicas, os datos que vos xa cargastes. Entón debedes de completar aquí a última columna onde indica como dato a distancia ao mar. Aquelas estacións que están á beira do mar xa directamente poñedes 0 kilómetros e xa queda así. As que non están á beira do mar, pois o que debedes é usar na tarefa esta outra ligazón que vos poño aquí, onde pois nos aparece unha web que sirve para calcular distancias dentro dun mapa, de acordo? Si eu aí me achego no mapa ao lugar que me interesa ou incluso escribo aquí arriba o nome que me interesa, por exemplo, a ver, vou calcular a distancia, eu que sei, desde Ribadavia, por exemplo, ata o mar. Claro, é moi importante unha cousa, a distancia ao mar terá que ser a menor das distancias ao mar, porque o mar podes medir a distancia desde ese lugar ao mar, hai moitos posibles mares. Estamos falando da distancia máis próxima, sobre todo, fixadevos que aquí, algún lugar que está no centro de Galicia, pode ter menor distancia ao mar cara ao oeste ou cara ao norte. Entón, vos mirades, simplemente medides cal é a menor das distancias, de acordo? Ben, entón, buscamos, eu que sei, vou buscar Ribadavia, por exemplo. Podría chegarme aquí a Ribadavia ou directamente escribir ali Ribadavia. Entón el xa, bomba, colócase aí en Ribadavia. Ben, é unha maneira rápida de atopalo, vale? Aí estou Ribadavia e fixadevos que aquí, pinchando no rato, desplázase o mapa, non? Fixadevos que a distancia de Ribadavia ao mar aquí non hai moita dificultade daqui hasta aquí, hasta a ría de Vigo, non? Entón, o único que teño que facer é un clic en Ribadavia e un clic na ría de Vigo. E sale a distancia aquí arriba, 39,15 kilómetros, vou a redondealo a 40, vale? Entón eu poñería 40 kilómetros, onde aquí, na táboa, buscaría Ribadavia, non está porque eu non participo neste, están as vosas estacións, buscaría Ribadavia e colocaría aí a distancia, 40 kilómetros, simplemente poñería 40, porque xa pon a unidade arriba, en kilómetros, vedes? E xa está. Gardades, isto non leva nada a facelo, veña.